está? Sí. Bueno, estamos co míster da Sede de Compostela, o señor Baleato, onte campeón de Liga, bueno, ahora polo ascenso. Bueno, hai que preparar o equipo para que teña unha certa garantía para poder darnos outra alegría máis. Onte non, estou medio liado, xa. Esperades como está o equipo en lesións e tal? Ben, hai que recuperar... Prácticamente está todo o plantel listo, hai que descargar un poquinho aos xogadores que ten 4 tarxetas para que no momento dado non haxa ningún problema e por lo demais, todo disposto. Facendo preparación para... Ainda falta un poquinho que do mes de competición, pero sí, é verdad que o plan agora nos permite pues, utilizarlo desa forma. Vas a utilizar outros xogadores para mirar que non xogaron tanto, que foron máis suplentes durante este ano? Non, máis ou menos foron repartindo minutos en todo o mundo, porque houve tarxetas, houve lesións, e houve momentos de mellor ou peor forma, que foron xogando todo, pero sí, é verdad que agora os xogadores que tiveron menos minutos, pues tamén hai un desaño seu traballo e gracias ao seu esforzo, con unha representación en campo. Que rival prefieres? Estudiástelo algún? Non conozco o mercado ese todavía, non? Hai falta... Falase do Oviedo, Pataquilla, non? Eu que sei, non se pode ser tan egoísta, non se pode querer todo. Creo que o objetivo é ascender, pois que toque aquel que sempre é capaz de facer. Mellor este ano para ascender que o ano pasado se fora por liguilla, non? Que este ano hai como a repesca. Bueno, o que queda primeiro pois ten algunha ventaxa que de ascender, de ganar a primeira eliminatoria xa ascende, senón pois ten outras posibilidades xogando contra outros equipos e eso si compensa un poquinho a quedar primeiro. Vale, perfecto. Vale, moitas gracias. Veña, mister, gracias.